O partidazo da xornada, sen dúbida, era ese Bergantiño Racing de Ferrol, pero como sempre facemos, ou como case sempre, principiamos co encontro do noso convidado, Gus. E é que foi unha xornada, eu creo, Álvaro Casas, que se facede la quiniela no voso vestiario antes de comezar a xornada, non sería moi distinta a que aconteceu. Non, eu penso que é a mesma, non? Que pasou, que empataran o Racing e o Bergan, para min é o mellor resultado que podía ser. Perdeu a Udo, perdeu a Londras, o Barco empatou en Paio Saco. Bueno, eu penso que estamos aí, quedan 9 xornadas e apelar ata o final. Voute poñer nun apreto. Obxectivo, playoff ou título? Bueno, o objetivo de principio de tempada era o playoff, non? Pero bueno, ahora que chegamos a esta situación hai que ir a por todos e a gañar a Liga, non? Hai que disputar estas jornadas e ir partido a partido. Este fin de semana temos un partido moi complicado en Valdeorras, frente ao Barco. E, bueno, penso que se ganamos, xa aseguramos ese posto de playoff e a mirar cara arriba, claro. Dos equipos de arriba, vedes vos como o máis forte agora mesmo? A puntuación é o que di, ademais con bastante diferenza co resto. As sensacións? Bueno, das sensacións non o sei, porque non sei como se sinten os outros, pero bueno, penso que o máis forte non. Penso que hai un transatlántico na categoría que é o Racing de Ferrol, non? Por presuposto e por plantilla, e os demais estamos aí a par, non? Penso que nós somos un grupo que xa levamos, bueno, algúns 2 anos e outros 3 xa xuntos, co mesmo adestrador. Bueno, penso que estamos aí por méritos propios tamén, claro. Imos ver en imaxes o que foi ese partido, esa goleada da Sociedade Deportiva Compostela diante do Porriño. O certo é que destes partidos que estades sacando, pois saída en tromba, marcades 1-2 goles con moita facilidade, estades nun gran momento. Sí, penso que por rivais vir a San Lázaro é complicado, non? Porque un campo grande, que está ben a herba, que se rega, que o balón vai rápido. E, bueno, eu creo que os equipos sufren, non? Sempre temos esa idea de sair forte para que os equipos se lle faga máis costa arriba o partido. E, bueno, se podíamos ir ao descanso cun 3-0 que xa facilitou as cousas, claro. Cun xogador que ao principio de temporada non o víamos marcando con tanta facilidade, pero que Aitami xa vai con 17 goles, sí, que non está nada mal. Non está nada mal. Eu penso que cando chegou lle costou un pouco adaptarse, viña dun filial, pero bueno, agora está traballando moi ben. E creo que é na liña que ten que seguir, non? Pero bueno, eu destaco a él e a todo o plantel, non? Creo que somos 20 xogadores xóvenes que temos ambición e se seguimos así, pois vamos dar alegrías. A vosa media de idade tamén vos vai facer chegar o treito final en teoría frescos físicamente, sodes dos equipos de arriba o que tedes a media de idade máis baixa. Sí, eso é a idea que ten o club, que ten o director deportivo Castiñeiras e o míster, non? Eu penso que a xuventude ten unhas cousas boas, pero tamén ten outras malas, non? Esa falta de experiencia. É verdade que os que estamos do ano pasado xa temos un ano de experiencia neste equipo, eso eu penso que se nota, non? Que para un xogador como a ti, 20 poucos, que sexas o, non sei se decir, o avó prácticamente do vestiario. Bueno, hai 4 ou 5 xogadores máis maiores que a min, Piscu, Loren, Saro, Remeseiro e Ares, creo. Os demais é Uña. Sí. Ao final é o máis novo do equipo. No. É unha media de idade moi baixa. Unha media de idade moi baixa e ademais un proxecto que ten continuidade. É dicir, os xogadores que asina o Compostela son xogadores dese perfil, 22, 23, 24 anos e seguramente con fame para xogar máis arriba. Sí, claro, o que te dicía antes, eu penso que a ambición esa que temos nós non a ten que ter ningún outro equipo, non? Nós pelexamos por ascender e para facer que o Compostela está na categoría que se merece, non? Hai outros equipos que teñen outra filosofía, bueno, pois eu penso que todo é respetable, non? Pois podes fichar a xente con experiencia ou a xente con menos experiencia, pero eu penso que en ganas que non nos gane ninguén. Bueno, quedamos o Barco dos equipos que están arriba, despois xogades contra os equipos da zona media-baixa, pero eu agora mesmo xa non sei que nin mellor nin peor. Si xogar contra os directos ou xogar contra os da baixo, que están gañando moitos puntos. Outro día estive mirando a clasificación da segunda volta, non? E iba de primeiro Silva, empatado con nós, o Céltiga tamén está aí arriba. Bueno, penso que cando hai necesidade todos os equipos apretan. Xa na primeira volta perdemos contra Ourense, Somozas, empatamos Boiro, Villalbés, bueno, isto está moi igualado, penso.
Creo que a quenda dos enxogueiros. Con Fran, non? No, agora que Gustavo Varela xa fixo todas as preguntas que quixo, agora damos voz a vos. Entendedes? Funciona así, Gustavo Varela. Bueno, que Gustavo vai por libre normalmente. Vale, por libre. Estamos chega aquí... É que me deixei o móvil na redacción. Deixouse levar pola emoción, claro, deixouse levar pola emoción Gustavo. Imos con as preguntas que nos estades mandando nas redes sociais para que lle fagamos ao xogador do Compostela, Álvaro Casas. Por exemplo, Maki, dinos, senteste cómodo xogando de central? Sí, penso que é unha posición que a veces en juvenil ou xa de senior xogaba, pero non con tanta frecuencia como agora, non? Penso que é un sitio que me ven ben pas miñas condicións e, bueno, eu estou contento ali. A pregunta é, Mosqui de que o poñía? Mosqui medio centro. Bueno, que de feito hai tamén outro tuit que vai nesa liña, que di que che gusta máis, xogar de centrocampista defensivo ou de central? Dame igual, con tal de estar no campo... Está Iago Iglesias mirando, Con tal de estar do campo, dame igual a posición. Máis preguntas, Galician Goals Bets. Cal é o esquema co que crees que xoga mellor o Compos? 5 defensas ou 4? Depende do partido. Penso que hai partidos fora de casa que nos ven mellor o sistema de 5 defensas ou de 3, porque cos carrileiros que xogamos son extremos, non laterais. Eu penso que en San Lázaro nos ven mellor o de 4. Corazón Granate, que che parece Anxo? Tedes un porteirazo. Sí, un porteirazo. Tanto el como Loren son dos mellores porteiros da categoría. É unha posición que hacemos moi ben coberta. José Manuel Pérez, chegades moi ben ao treito final da temporada. O ano pasado tamén, e por un partido parvo, foise todo ao traste. A pregunta é clara, este ano sí? Ojalá, nos traballamos para iso. Penso que o objetivo era chegar a estas últimas 10 jornadas aí metidos, o hemos conseguido. E, bueno, ahora toca loitar polo bonito. Dani Xamarch, serías quen de dicir a orde na que quedarán os 4 primeiros clasificados da terceira? Bueno, pois eu digo xa que me gustaría a min, a que Vale, xa pois de corazón, en vez de cabeza, de corazón. Vale, pois eu penso primeiro Compostela. E agora de cabeza, que xa dixeche de corazón, agora o resto de cabeza. Segundo, Racing de Ferrol. Terceiro, Bergantiños. E de cuarto, eu, porque xoguei ali, me gustaría que se metera o Alondres. Non creo que o resto dos equipos firmen esa orde, pero bueno, deixámola así. Paul Barbadeu, vendo con perspectiva do tempo, en que se errou a temporada pasada no playoff? Eu penso que en nada, non? Penso que gañamos... O sorteo. Sí, penso que nos tocou unha eliminatoria de campións un moi bo equipo, que hai 4 ou 5 xogadores que están xa na primeira división. Na casa competimos ben, pero ali pois non podemos competir, sobre todo os primeiros 25 minutos. Pero bueno, eu penso que o playoff é algo moi diferente á liga, non? É unha montaña rusa, e se eres forte mentalmente, pois é máis fácil. Eu creo que competimos ben, que nos faltou esa chisquiña de sorte. Dieguito, despois da mágoa do ascenso do ano pasado, este ano agardemos que toque. Que vos pareceu as 8.000 persoas de San Lázaro? Foi un factor en contra pola presión ou non? Non, claro que non. Eu nunca xoguei en San Lázaro con tanta xente, foi un gusto, foi unha pena non poder darlles esa alegría do ascenso, pero bueno, eu quedome cas 8.000 persoas, pero sobre todo tamén ca xente que ven sempre todos os domingos a San Lázaro, e cas que nos vai ver fora. No outro día Ourense creo que había 200 persoas do Compos, eso é un dato que moi poucos equipos o poden decir. Con respecto a iso, vai pouca xente a velo Compostela? Crees que podería ir máis xente? Bueno, penso que sí, pero ao final hai que ser realistas, e o Compostela ahora mesmo está en terceira división, non? Eu penso que se conseguimos ascender de categoría, pois vai vir máis xente, non? A xente enganchase a esas cousas. Bueno, eu penso que sí. Pregunto porque moitas veces nas redes sociais hai moita xente que se queixa dos prezos do Estadio San Lázaro. Sí, bueno, eso xa non é un tema meu, eso tens que preguntarlle á directiva por que pon esos precios. Bueno. Ti non pagas, non, para entrar? Non pasas por aquí. Bueno, pois ao Presi, preguntámoslle ao Presi, que veña un día non lo explique. Hai que preguntarlle ao Presi, sí. Máis preguntas. Sport Rodríguez, que diferencias encontras no plantel deste ano comparado co da temporada pasada? Cal crees que é máis completa? Non, penso que os dous, non? Penso que hai xente que estaba con nos o ano pasado que botamos de menos, non? Pero moitos xogadores.
pode ser Primo, Robert, Cardeñosa, Tomás, bueno, penso que todos os que se foron, ademais de ser moi bons xogadores, nós no Compostela o que temos é un moi bo grupo, non? E os botamos en falta, pero a xente que veo este ano veo con moitas ganas e o está a facer ben tamén. Pregunta comprometida e na que hai que mollarse. Primo ou Aitame? Bueno, eu Está penso complicado, non se molle. que Primo é un xogador que nos deu moito o ano pasado, non? Que gracias a él creo que gañamos moitos puntos, que gañouse o dereito de poder xogar en segunda B, está este ano facendo unha campaña na gimnástica de Torlavega, e bueno, aí tamén é un xogador que, como dixen antes, veu do filial das Palmas para axudarnos. Eu penso que costou ya adaptarse un pouco, pero ahora está facendo moi ben, está moi integrado no grupo, e bueno, penso que son dous moi bons xogadores, pero diferentes. E por última, a última pregunta que che fago nesta rolda de preguntas, Pablo Ribadeo 9, xogando un playoff, ti que prefires? O primeiro na casa ou o primeiro fora? Ti personalmente, non sei o que vos dirá o míster, se o falades, pero ti personalmente que prefires? En contra da experiencia do ano pasado, prefiro o segundo na casa sempre. O segundo na casa? O segundo na casa, sí. Por se hai que remontar. Ou por se hai que celebrar estar na casa. Vale, esa é unha boa resposta, sí, señor. Hai outra que xogas a prórroga como local. Tamén é verdad. Pero, por outra parte, te marcan un gol en Se campo marca un contrario. gol, que iso é unha cousa tamén extraña, non? Porque Falan de cambialo. Eu creo que o van quitar. Sí, na prórroga é un pouco extraño que haxa o valor dobre dos goles, pero bueno. Cousas curiosas. Cousas curiosas do fútbol, non como os goles no mismo minuto. Sí, señor. En propia Sí, porta. señor, sí, señor. Bueno, despois máis preguntas, non? Máis Na recta preguntas, final. sí.